Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. No día despois das eleccións europeas toca, o que nos toca tamén facer a nos aquí na tertulia, analizar os resultados duns comicios que deixan unha primeira consecuencia, o adeus de Alfredo Pérez Rubalcaba. O PSOE celebrará un congreso extraordinario os días 19 e 20 de xullo para elixir un novo secretario xeral. Veremos que pasa cas primarias que están previstas pro mes de novembro e a reacción dos socialistas logo duns resultados que en conxunto supoñen un durísimo golpe ao bipartidismo. Populares e socialistas perden máis de 5 millóns de votos, quedan lixeiramente por debaixo do 50% dos apoios fronte ao 80% que sumaron nas anteriores eleccións do ano 2009. Din o PP que, sen embargo, están satisfeitos porque o obxectivo que se marcaran era gañar e ese obxectivo está conseguido. E logo está tamén a espectacular entrada en escena de Podemos, a revelación destas eleccións, que queda só un escano por debaixo de Izquierda Unida. En Galicia, a irrupción de Podemos fai que o Bloque Nacionalista Galego quede relegado a quinta forza política. Bueno, falaremos, por suposto, hoxe de todos estes resultados e están connosco tres xornalistas dos habituais, algúns máis que outros, pero hoxe conseguimos fichar tamén a Alfonso Ribeiro. Que tal, Alfonso? Que se nos resiste polo traballo, porque é complicado. Encantado de estar aquí. Benvido. Que tal, Carla Reyes? Benvida tamén. Encantada. Javier Carnota. Que tal, Javier? Hola. Benvido. Bueno, pois temos moito chollo por diante, sabedes que pasa rapidamente o tempo, así que empezamos, se vos parece, cun primeiro titular xenérico do que para vos deixan estas eleccións. A ver, o titular que fai Javier Carnota, calde? Bueno, pues eu creo que a discrepancia tradicional é novedosa, discrepancia coa maioría, e agora a maioría discrepante. Engadiríalle de todas formas que é necesario agora saber quen se vai a configurar como o partido que aúne esas voces e convertir o que ata agora é protesta en proposición, que é o que pide a xente. Porque agora o que sabemos é que hai unha maioría que é capaz, de partidos que son capaces de facerse con esas voces discrepantes, pero faltanos escoitar proposicións que nos saquen deste atolladero económico no que nos atopamos. Bueno, pois non é un reto pequeno ese do que fales, por certo. Creo que Carla non vai cun outro titular distinto, non? No, yo creo que es difícil hacer solo un titular, ¿no? Porque creo que la característica es que estos resultados envían muchos mensajes distintos, a lo mejor incluso puede parecer incluso hasta contradictorios entre ellos. Máis que en outros comicios, non? Así que se nos veñen a cabeza, non? Probablemente, pero a mí una de las cosas que me llama la atención es que al día siguiente de las elecciones siempre como que nos olvidamos de lo que habíamos dicho justo antes, ¿no? Es decir, antes los partidos habían dicho, es que si pasa esto, y luego nos olvidamos absolutamente de lo que habíamos dicho, ¿no? Yo creo que hay un titular que es matizable, obviamente, pero que en Europa gana el Partido Popular, que en España gana el Partido Popular y que en Galicia gana el Partido Popular. Y de alguna manera eso, desde el punto de vista de la crisis económica, significa que la ciudadanía mayoritariamente está avalando lo que se está haciendo. Yo hago esa lectura, luego entramos en todas las matizaciones que queráis, efectivamente, en todos pero los matices. La lectura inicial es que es un aval a las políticas económicas tan duras, a esas reformas tan impopulares muchas veces, pero que es un aval, ¿no? Bueno, pois está o titular de Carla. Outra cousa que pasa, aparte do que ti dicías, é que o día seguinte todos gañan, non? Sempre se aferra un o dato máis positivo que a tope, e sempre hai algún. A ver, Alfonso. Sí, bueno, eu coincido co que dicías ti na entradilla antes, que isto é un castigo ao bipartidismo.
nomeadamente ao PSOE, sobre todo ao PSOE, e temos aí a primeira consecuencia política, como é, pois, esta chamémoslle dimisión, que non é todavía dimisión, pero bueno, que digamos que tira a toalla, como titulaba xa algún xornal digital, Rubalcaba. E logo outra lectura que fago tamén, que é un castigo a unha forma de facer política, de vivir da política e de vivir a política. É dicir, eu penso que, de alguna maneira, o que os votantes o que viñeron a decir é que hai outras formas de facer política que están molestos que aqueles que viven da política, levan moito tempo vivindo da política e, ademais, deso, digamos, que son tibios con casos da corrupción, etc. Bueno, pois con tres titulares como punto de partida, logo entramos nos matices, como dicíamos, pero comezando polo do bipartidismo, efectivamente, perden PP, PSOE 5 millóns de votos no conxunto do Estado, 400.000 votos en Galicia, 128.000 votos nas 7 grandes cidades, pero o de hoxe é a reacción no Partido Socialista, ese anuncio de que haberá congreso extraordinario no mes de xullo, ese anuncio de Rubalcaba de que xa tiña decidido non presentarse ás primarias. Bueno, empezando por aí, por que o Carla ríe ahora mencía, por que? Empezando por aí, a ver, Carla. No, a mí me causó un poco gracia porque si hubiese habido, seguro, una mayoría absoluta y clara del Partido Socialista, dudo mucho de que Rubalcaba hubiese salido a decir que se iba, ¿no? Entonces eso de que lo tenía decidido de antemano y que de todas maneras no se iba a presentar, bueno, queda bien, pero no sé si realmente es muy creíble, ¿no? Bueno, perde en todo caso o PSOE 2,5 millóns de votos, 9 escanos, onde xa dicía Elena Valenciano, que son uns malos resultados, ela sí que admitía, non? Xa no primeiro momento eses malos resultados. Bueno, aquí na mesa, como se ve a reacción do Partido Socialista que se agardaba despois deses datos? A ver, Javier. É a que é consecuencia do análisis que se fixo onte máis en quente, non? E que parece que, máis que un análise en quente, o discrepo con Carla no sentido de que, si Rubalcaba tiña entre as súas predicións posibles, entre as súas previsións, a da maioría absoluta, pois, entonces tampouco quizá fora bo que se presentase, non as primarias igual, non? Pero bueno, sería por unha ausencia de cordura que ata agora non demostrou. Neste caso, a dirección do partido ten que buscar cal é o xeito mellor de salir dunha situación na que os votos das eleccións europeas culmina unha serie de malos resultados e, polo tanto, chega o momento de facer tamén esa catarse que despois da conferencia política xa foron preparando no seo do Partido Socialista, non? Entón, a mellor maneira que decide a dirección do PSOE é con un congreso extraordinario e tutelado pola actual dirección a hora de facer a convocatoria do mesmo. Eu incluso creo que é porque é un sistema máis barato de todos os posibles, ademais do que podes facer que resulte máis fluido de cara a facelo nos escasos tempos que xa a propia conferencia política, entón eso se levantaran voces discrepantes internas, non? Decir, deixamos moito para lá as primarias, polo tanto nos van quedar moi pegadas as municipais a un posible adianto electoral que quixera facer Rajoy. Esas voces agora, bueno, pois fan que, ou dáselles un pouco a razón, porque claro, hai que facer en suyo esta rápida o congreso extraordinario e despois facer esas primarias para o candidato. Perdona, Carla, de todos modos, reprochanlle a Rubalcaba que non dimitirá agora, porque de alguna maneira queda todavía un tempo no partido, vai poder pilotar ou cociñar ese congreso e tamén, de alguna maneira, pois vai desvirtuar esas primarias, porque se daí sale un dirixente, xa sabemos que o Congreso é para elexir un dirixente do Partido Socialista, pero a pregunta é, se daí sae un novo sustituto de Rubalcaba, quen se vai atrever nas primarias a facerlle fronte, é dicir, co cual, de algún xeito, desvirtua as primarias. Algúna xente, incluso mesmo desde dentro do Partido Socialista, o que pedía é que el se apartara e que deixara que ahora unha xestora convocara o digamos, ben o Congreso ou ben incluso adiantara, algo que falábamos antes fora de micrófono, que adiantara as primarias, non? É dicir, de alguna maneira vai seguir aí Rubalcaba tecendo un pouco, non? Bueno, creo que en todo caso como xa, pero como... É dicir, eu creo que internamente Rubalcaba, con ese titular do que falábamos xa sería nos digitais,
entrega a culler, tira a toalla, etc. etc. É dicir, eu creo que en todo caso fará como xestor do que son as forzas dominantes dentro da executiva socialista. Bueno, yo creo que... Non creo que sea ese muñidor Rubalcaba que víamos ou da imaxe que tiñamos cando tiña máis potencia. No, pero hai unha cousa clara, é dicir, se agora se elixe, perdona, se te deixo entrar, por favor, se agora en xullo, creo que o 19 e o 20 de xullo, se elixe unha persoa que vai a suceder a Rubalcaba, de alguna maneira non estamos desvirtuando as primarias. Depende. É unha pregunta que... Sí. Sobre todo que es Rubalcaba quien va a dirigir ese proceso de elección vamos a ver. del Congreso. A ver, yo tengo el sentimiento, por una parte, un sentimiento de déjà vu, ¿no? Es decir, cuando se perdieron las elecciones, las anteriores, el Partido Socialista dijo, pues hemos escuchado, hemos oído a la ciudadanía, tenemos que hacer un proceso de reflexión, de renovación interna, de autocrítica. 2 años después, otra vez hacemos otro proceso de reflexión y de autocrítica, pero no termina, da la impresión de que eso no termina de realizarse y de llevarse a cabo, ¿no? Y yo hoy, cuando escuchaba la rueda de prensa de Rubalcaba, tenía un poco la misma impresión. Digo, sí, me voy, pero me voy dentro de 2 meses. Me voy, pero voy a seguir preguntándole al gobierno, pidiéndole explicaciones en el Parlamento. Me voy, pero voy a seguir siendo el secretario general hasta este Congreso. Entonces, bueno, hijo, pues no te vas todavía, ¿no? O sea, te vas en julio. Y estamos diciéndole a los militantes, voy a seguir capitaneando este barco hasta entonces y con todas sus consecuencias, ¿no? Y como un secretario general al máximo, no como un gestor, sino que, como lo dijo él, como secretario general, y además a la ciudadanía también le estamos dando ese mismo mensaje. Es decir, sí, tenemos que reflexionar, pero aquí por ahora no se mueve nada, ¿no? Esos son los 2 mensajes que ha dejado muy claro. Javier, si o ves de outra maneira. Sí, o ves de outra maneira, é dicir, eu creo que Rubalcaba neste momento non ten potencia dentro da organización para ejercer como secretario general, é dicir, isto é, por decirlo así, unha maneira de aforrarse unha xestora de ter que nomear en un prazo tan breve de tempo un xestor, é dicir, unha persona que lles valga a todos e ao mesmo tempo unha persoa tamén de consenso para liderar o partido nese congreso extraordinario, no que vai haber un prazo moi pequeno para nomear un secretario xeral que ten que convocar unhas primarias onde se pode ver ao mellor pois se vai existir bicefalia ou non, é dicir, se vai haber 2 competidores as primarias para a presidencia do goberno e un secretario xeral ou secretaria xeral, ou sí que hai esa competencia directamente co secretario xeral ou secretaria xeral que saia, que aí sí que habería pois unha certa ventaxa de quen se someteu á aprobación dos compromisarios do Congreso, ainda que despois vai a unhas primarias abertas, non? En outras condicións de elección para ser candidato, non? Pero vamos, que está todo moi aberto, que creo que non hai que ver tampouco, o sea, ademais eu en este sentido creo que o apaleamento de quen xa dixo adeus é unha perda de forza incluso para o adversario, non? É dicir, eu creo que é unha maneira, un xeito de facer máis rápido e con menos traumático posible para a propia organización do PSOE, a continuidade de Rubalcaba. No que pase no PSOE vai ter moito que dicir a Federación Andaluza, particularmente Susana Díaz, non? Que un pouco xe pode non sorrir, pero tivo un bo resultado, non? Sí, aí vai mandar moito. Sí, sobre todo porque era una mujer que no tenía el aval de las urnas, y yo creo que ahora la lectura que ella está haciendo es ese, ¿no? Es decir, mi hándicap, mi talón de Aquiles era que no tenía la garantía del voto ciudadano, y hoy por hoy pues es el único sitio donde lo ha conseguido. Dicho esto, yo creo que la situación en el PSOE es complicada desde el punto de vista de renovación, porque tampoco ese hombre de consenso del que tú hablas, Javier, yo no lo vislumbro, o esa mujer, ¿no? Porque tampoco ella, Susana Díaz, es una persona realmente de consenso en el partido, es de consenso en Andalucía, pero fuera es otra historia. Y Carmen Chacón, pues consenso ninguno, ¿no? Pachi López tampoco, ¿no? Eduardo Madina, que son os nomes que máis
están saindo, ¿no? Bueno, de todas Pero bueno, maneras, no sé. una cosa es el tema de poner una cara nueva. Yo creo que en este momento el problema del PSOE es mucho más grave, es mucho más grave. Pero ese también. Claro, ese también, porque a Rubalcaba se le sigue asociando con el pasado. Evidentemente claro, que hay que hacer las dos cosas, El pero Carme desde Chacón, por luego ejemplo, el más también, complicado y donde yo imagino que luego se van a empantanar, porque supongo que habrá opiniones para todo, es qué rumbo coger. Es decir, si van a persistir en esta tentativa de pelearse por el nicho de voto de la izquierda y de la izquierda radical, que les ha llevado a este desastre. Yo creo que se han equivocado ahí, dejando de ser parte de ese centro que siempre quisieron, se mantuvieron en ese centro socialdemócrata, y ese giro que han hecho hacia la izquierda les ha dado este resultado, ¿no? Es decir, una fragmentación total de la izquierda, y la propia izquierda que vota a otros, no les vota a ellos, ¿no? Entonces yo creo que ahí es donde tienen realmente mucha tarea por delante, ¿no? Claro. A ver, Alfonso, o fío de que di Carla, non sei se te concordas Sí, bueno, eu penso que o debate agora non só, é dicir, si centrar un pouco o discurso ou vendo como se llevan votos pola esquerda, si posicionarse un pouco máis hacia a esquerda, sobre todo despois do fenómeno de Podemos e de Pablo Iglesias, que comentaremos, non? Curiosamente, que ten o nome e o apelido do fundador do PSOE, pero que non agarda, obviamente, ninguna relación. Bueno, pois, eu penso que aí está parte deso. Está moita parte, e é importante, a parte da cara. Eu penso que a xente asociaba, naide dúbida da categoría política de Rubalcaba, pero é unha persoa que leva aí tanto tempo, é dicir, eu penso que a xente foi a votar estes días un pouco contra eso, é dicir, contra esa xente que se eterniza na política. Eu penso que a xente está un pouco farta de personaxes como pode ser Rubalcaba, é dicir, que ca súa brillante oratoria, que naide pon en duda, que a súa cordura, como decía antes Carnota, é dicir, naide pon en duda a súa talla, sin embargo, non conectaba, porque a xente segue asociando a Rubalcaba co pasado. E podelo asociar tanto co zapaterismo como co filipismo, porque mira si se remonta Rubalcaba no tempo, non? Por tanto, unha cara nova é importantísima. Obviamente vai ter moito que decir Susana Díaz, porque, bueno, aparte que os resultados en Andalucía avalan, sigue sendo o maior graneiro, digamos, de votos e a federación máis importante dentro do partido. E logo, ao fío do que falaba Carnota sobre que, efectivamente, aforra un proceso de tal, iso é certo. Pero tamén, ao mesmo tempo, Rubalcaba, ao mesmo tempo que aforra que se nombre unha xestora, tamén deixa atado e ben atada a sucesión, non? É dicir, non digo que el que vaya a poñer o seu relevo, porque non creo que teña forza ahora mismo neste momento para elo. Pero ao final, eso de que se di de que este vai ser outra forma de democracia, non, ao final o que vai ocurrir é que o aparato do partido é o que vai elexir o sucesor. Por tanto, todos sabemos que las primarias quedan un espejismo, ¿no? É que os partidos, os aparatos dos partidos son, eu sempre digo que son pseudodemocráticos, é dicir, son o menos democrático da democracia, é dicir, porque ao final impóñense pois a xente que domina determinados, digamos, determinadas corrientes, determinadas federacións, determinados grupúsculos dentro do partido, e a que está, obviamente, próxima ao aparato e ao poder. Javier. Esos son os partidos. Claro, non só o PSOE. Son organizaciones, evidentemente. Lamento descubrir isto xusto un día despois das eleccións, porque se hubiéramos dito venres, Podemos tería todavía probablemente máis votos. Pero é o que hai. É dicir, as organizacións políticas son así. Son así. E os que están organizados de tal maneira que podan escoller as súas propias direccións. Precisamente, o Partido Socialista é o que incorpora no Estado español as primarias. E, efectivamente, é un modelo que ten moitos defectos, que se está aprobando, e que, polo tanto, é un modelo todavía a proba, e que, neste momento, o Partido Socialista, precisamente, está nunha debilidade electoral que fai que ese tipo de probas e de manexos, de apertura cara á sociedade, faga todavía temblar máis aos que habitualmente ocupan o establishment dentro do propio partido, non? Entón, esas circunstancias se dan. Esas circunstancias a xente tamén as sabe, pero eu creo que de aquí a novembro sí que se ten que dar
por supervivencia do propio Partido Socialista, creo eu, supervivencia electoral, os cambios necesarios para que a xente vexa rostros novos e xeitos de facer tamén novos. Eu creo que cara aí camiñará o Congreso. Veremos que cambios irán producindo. Empezamos falando do bipartidismo, eu quero volver a ese punto e falar xa... Eu discrepo con Carla do que... Como sempre, discrepa. Vamos, aquí, eu entreno diante do espello. Co que se pon a figura da Secretaria Xeral de Andalucía. Vamos a ver, eu creo que agora os discos os presentan, non? Dicindo que este disco suena máis que o teléfono móvil da Secretaria Xeral dos socialistas andaluces, porque estou seguro que en este momento todos os socialistas de todas as federacións de España están procurando ese contacto con a única persoa que foi capaz de reavivar o lume no principal nicho de votos do Partido Socialista, e que ela terá moito que decir en todo o que suceda de aquí para diante dentro do Partido Socialista. Cale decía que non era de consenso. Pero non, de consenso. A ver, que temos que seguir, de consenso tampouco é Fijón nin Cospedal. Bueno, de Susana Díaz estaremos, por suposto, falando noutros programas, pero volvendo ao castigo bipartidismo e en particular falando xa do Partido Popular, que perde tamén perde nestas eleccións nada menos que 8 escanos menos, tamén 2,6 millóns de votos, pero gaña as eleccións despois de un tempo de xestión complicado, despois de durísimos recortes, e era algo que salientaba Carla ao comezo da tertulia, non? Gaña con matices, pero gaña, non? Como valorades vos ese triunfo do Partido Popular? Que matices hai que poñerlle? A ver... Eu voulle poñer un matiz a Carla tamén, pero eu non entreno. Voulle poñer un matiz. Alfonso, tiralle que é o sujeto. É incontestable que o que dixo que gañou o Partido Popular, é dicir, é incontestable. Pero que eso podamos chegar á conclusión de que avala as políticas de austeridade e postas en práctica, xa o poño máis en dúbida, por unha razón, é dicir, porque baixamos de un sistema no que o 80% dos apoios eran para os dous partidos e agora non acadan en España o 50%, co cual, bueno, pues, digamos que, de alguna maneira, o Partido Popular viuse beneficiado da debilidade do adversario, que non deixa de ser, neste caso, o PSOE, e da atomización dese voto, non? É dicir, e da irrupción tamén de Podemos, desa nova forza, que, a súa vez, entendo que tamén freou ese ascenso que tiña Esquerda Unida, non? É dicir, digamos que apareceron novas forzas, agora hai 10 forzas, é dicir, 10 forzas con representación en España que me parecen moitas, non? Yo, de todas maneras, vamos a ver, por supuesto que aceptando todas las matizaciones, evidentemente, y de hecho lo decía al empezar, con todas las matizaciones que hay que hacer, evidentemente, está claro. Pero vamos a ver. Estamos hablando de un partido que gobierna el país desde hace 2 años y medio y que ha acometido las reformas quizás más impopulares que se podrían haber imaginado, ¿no? Es decir, y que aún así gana las elecciones, ¿no? Por eso decía, nos olvidamos de lo que decían los propios políticos antes de ayer. Antes de ayer Elena Valenciano decía que votar al PP era avalar los recortes. Ese era su discurso. Pues sí. Pues la respuesta es, pues sí, hay una mayoría que ha votado al PP. O sea, que en el propio discurso de la oposición, lo que estamos constatando es que es un aval, ¿no? Que es un aval menor del que se le dieron en el 2009, sin lugar a duda, y que hay que hacer una lectura de eso, sin lugar a duda, ¿no? Evidentemente. Y la lectura, yo creo que ese es un aviso. Es decir, es un aviso. De la misma manera que se produce una fragmentación en la izquierda, podría producirse una fragmentación en la derecha y no se produjo. Es decir, Vox y todos los otros partidos que surgían por la derecha han quedado no captan, no tienen caladero de voto en España. Entonces la situación es diametralmente distinta. Absolutamente distinta, que puede producirse... Eso ten indudable mérito e que a metedura de pata do cabeza de lista. Decir, bueno, ya vemos hasta qué punto tuvo un plus de resistencia. Indudablemente el Partido Popular tuvo... el Partido Socialista en el tema de la metedura de pata de Cañete para intentar en la última semana de campaña centrar ahí y vemos el resultado que y a pesar de eso pues tuvo ese plus de resistencia el Partido Popular, eso es indudable, ¿no? Un matiz, una cosa más con respecto al bipartidismo.
bipartidismo. Yo, y que supongo que lo veremos luego cuando hablemos de Podemos, ¿no? Yo, me parece precipitado todavía hablar de que se acabó non hai un cambio de tendencia. No, primero porque no creo que sea extrapolable, estos resultados sean realmente extrapolables a las municipales. Yo no creo realmente que el resultado que ha obtenido Podemos en Galicia se reproduzca en las municipales. Francamente no lo creo. No creo que el electorado gallego vaya a ir a votar. Parece muy difícil, ¿no? Parece muy complicado, que la gente es sensata y vota en función de sus intereses, ¿no? Y vota en función de sus intereses del momento. Y los intereses en las municipales son bien distintos, son harto distintos de lo que pueden ser los intereses en unas europeas. Primero porque la participación es más elevada, segundo porque se vota muchas veces a la persona y no tanto a una lista. Por lo tanto, hacer una extrapolación y decir, mira, esto es lo que vamos a tener en la primavera del 2015, me parece un error. Incluso tampoco en las generales de noviembre, ¿no? Javier. Coincido casi con todo. Increíble. Pero o que sí creo é que no coincido, o sea, eu coincido en que é lógico que, dadas as circunstancias, o Partido Popular, que esperaba ademais incluso perder, que incluso se lle pasou por la cabeza incluso perder, pois é normal que saia e diga, pois oye, estamos contentos. Despois, se miran o destrozo que houve dunha contenda das súas filas, dirán, bueno, pois unha victoria que tivo un coste moi elevado. É un coste moi elevado para as dúas forzas que consideramos mayoritarias, non? Que falábamos do bipartidismo. E é un coste que se basea sobre todo, e en eso sí que discrepo un pouco máis, no tema das medidas que se tomaron. É dicir, o que se castiga do Partido Socialista foi tamén ter tomado esas medidas. É dicir, os funcionarios acórdanse das medidas que se tomaron contra eles, as medidas antisociais postas en marcha nestes 2 anos polo goberno de Rajoy están presentes neses 2,5 millóns que quedaron na casa. E están presentes tamén en ese voto dos discrepantes, que pois é certo, non sabemos a onde irán de cara ás municipais, pero ollo, non descoidemos, aquí pensamos que aquí va a ser un fenómeno marginal, son terceira forza, non se coidou no seu momento nas autonómicas o que iba a supoñer eso, parecía que un partido máis arraigado a pesar de todos os problemas que tivera, o Bloque iba a aguantar con forza, non foi así. E agora aparece Podemos, eu digo que o problema que ten neste momento Podemos é de implantación territorial, pero se o resolve vía redes sociais e de repente aparecen caras guapas en todas as cidades, cuidadiño, que a mellor nos atopamos con unha forza que se consolida. Habrá que telo en conta de cara a ver como queda o panorama, sobre todo, por exemplo, pois en Santiago. En Santiago que están as cousas así máis ou menos revoltas co tema da cantidad de persoas imputadas que hai que forman parte do pleno, non? Bueno, pois, oye, se aparecen por aí candidatos alternativos que poden resultar interesantes e atractivos, poden facer consolidar forzas novas dentro do arco de escanos, non? Entonces hai que ter dentro do que o plenario, non? Non lle daban as enquisas tan bons resultados a Podemos. Para min foi unha sorpresa, non sei para vos tamén, eses magníficos resultados, non? Con 5 escanos. Indubidablemente, non? De feito, moita xente hoxe está preguntando quen son Podemos, non? Quen é Pablo Iglesias, non? Porque é certo que era moi coñecido como tertuliano, pero bueno, tamén había moita xente que o descoñecía, non? Porque, bueno, estaban 2 canles a sexta e 4, e logo sei que, bueno, pois tamén el incluso era, digamos, conducía unha serie de tertulias en unhas canles máis pequenas, algunha delas a través de internet, pero era un gran, digamos, un gran descoñecido. Eu penso que foron tamén retroalimentando pois eu vi as críticas que había hacia él desde algunhas páxinas web moi visitadas e máis ben do outro extremo e iso lle foi dando tamén e iso foi no alimentando, non? É dicir, e eu penso que ao final convertiuse, soupo acaparar ese voto descontento contra os grandes partidos contra o que eu chamaba antes contra esa xente que sin oficio ni beneficio leva toda a vida vivindo da política e, bueno, pois, segundo noutras ocasións, aquí, por exemplo, en Galicia, pois, Beiras e
capitalizou ese descontento, aquí neste caso podese dicir que Podemos, digamos que ahora mismo un partido non ten, digamos que precisamente o votaron por eso, por non ser un partido, é dicir, por non ter unha estrutura definida, por non saber moi ben o que é, o mellor o votaron por esa. Sí, porque si lees el programa... Sí, ahora tenemos que ver si isto queda nunha moda, ou se ao final, bueno, pode chegar a acordos con determinados partidos, o que pode condicionar un pouco o futuro, non? Pero o que está claro é que é o triunfo de outra forma de facer política das redes sociais e das tertulias. Eu dicía antes aquí de broma que nos temos que poner porque se nos fixamos Nada, nos preparamos para las municipales, Alfonso. Bueno, pues na primeira liña política hai un montón de tertulianos, é dicir, empezando por Elena Valenciano, que era unha tertuliana de pro, seguimos no Partido Popular, estaría o ministro Wert, falo así de memoria, foi un destacado Javier Nart, que acaba de ser eurodiputado, o sea que hai bueno, en Galicia temos a Xavier Vence, que é catedrático de universidade, pero que, digamos, que se deu a coñecer de alguna maneira, é dicir, que ao final as tertulias son unha plataforma para chegar a xente, non? Bueno, es que el baluarte primero a lo mejor es precisamente el conocimiento que tenga la ciudadanía del candidato, ¿no? Vamos a ver, yo creo que, lo decía un poco antes, ¿no? No creo que el resultado sea extrapolable para el futuro y francamente creo que lo que decía Alfonso es correcto, es decir, la gente ha votado precisamente porque no es un partido o por malestar, por cabreo, ¿no? Ahora, ¿en qué medida esto tiene futuro? ¿En qué medida no es una organización que es flor de un día y que puede marchitarse? Yo creo que ahora evidentemente se verá y se verá relativamente pronto en las municipales, ¿no? Porque creo que realmente ahí no creo que tenga mucho más futuro. Bueno, pois xa que chegamos a falar das municipais, imos facer unha pequena pausa para a publicidade e a volta imos comezar escoitando as valoracións que facían hoxe no Pazo de Raxoi o alcalde Ángel Currás do Partido Popular e os voceiros do PSOE Paco Reyes e do BNG Rubén Cela, e falamos tamén un pouco de como están as cousas en Santiago logo destas eleccións. Así que pequeniño descanso, volvemos de conta.